O proxecto que presentaba esta mañá o Concello de Barbadás xira en torno á recuperación dun espazo natural dos máis representativos desta zona. Preténdese convertir nun cinturón verde de Barbadás tamén, unha zona que sexa un polo de atracción tamén para outros públicos que non sexan de Barbadás e que potencie ese entorno natural, esa presencia que queremos que Barbadás teña na nosa provincia. É unha actuación francamente, non diría eu integradora, sino absolutamente sutil. Os veciños e veciñas de Barbadás que coñecían o lugar foron os que nos fixeron a proposta, nós asumimos como un reto durante estes anos. A pandemia paralizou un pouco o proxecto porque evidentemente non se pudo traballar nel, e un proxecto ambiciosísimo no que se pretende investir aproximadamente un entorno de 550.000 euros, porque o proxecto no seu momento estaba valorado en 420.000. Este tesouro agochado a escasos metros da Nacional 540 é ben coñecido polos veciños. Queremos que a xente o visite, que sexa un punto neurálxico do turismo de Barbadás, a través da construción dunha senda peonil, do adecentamento dunha senda peonil, porque agora mesmo o terreno está moi impracticable, tanto para ciclistas como para viandantes. Entonces queremos instalar un mirador, colocar barandas para facilitar a accesibilidade, e logo unha cousa, algo fundamental que lle interesa a este goberno é o soterramento de todos os servizos, para que todas as redes de saneamento, de abastecemento, as acometidas, a telefonía e todo eso quede soterrado. A través de unha cirurxía moi sutil, pois con pequenas actuacións de pavimentación, soterramento de instalacións e mobiliario executado en madeira de pino de Galicia e Cortén e cunha materialidade o máis integradora posible. O Concello espera ter firmado convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil para levar a cabo estas obras neste próximo verán.